Bueno, estamos con Carmen Durán da Asociación da Plataforma Da de Apoio Fundación, sí. de apoio a Xuí Garzón. Nos podes comentar un poquinho a iniciativa que se hoxe en marcha? Bueno, a iniciativa é unha continuación do que vimos realizando a todos da Plataforma de Galicia con Garzón. Non perdemos nunca de vista o seu traballo e por contrapartida esta sin razón de suspensión e de xuicios que catalogamos da vergonza. Entonces, ante a inminente Vía Crucis que empeza o 17, nos con anterioridade xa estamos reunidos e en contacto coa demais xente do Estado, con Solidarios con Garzón e todas as personalidades que apoian, e aquí tamén quixemos, desde Galicia, ter o noso testimonio con este inicio e este comunicado conxunto de todas as entidades que estamos representadas e personas e anónimas, que son a maioría. E como xa explicamos, continuamos o 25 no Principal de Pontevedra e o que hai xa, e participaremos tamén nos actos de Madrid, eu marcho xa a Madrid, que van a ser mañán ás 7 e despois o 17 diante do Supremo. Eles agora tamén están nunha roda de prensa diante do Supremo, Solidarios con Garzón, e o 24 e o 29 unha manifestación en Madrid, e o 31 e... Era unha cuestión que vos quería facer, que comentastes agora na presentación. Crees que un pouco este xuicio é político? É dicir, que hai elementos aínda, ou resquicios do franquismo que fan imposible que se podan xulgar certas causas en España? Pois sí, sobre todo é super extraño cando a Fiscalía en ningún dos casos apoiou. E que opinas entón da decisión do PP de Lugo de non apoiar a retirada de simboloxía franquista nun pleno de Lugo? Sin comentarios, é unha pena, porque o que non ten memoria repite os feitos. Como cree que vai acabar este xuicio? Non sei. Eu teño esperanza de que o xuiz de Garzón continúe na súa loita, que fixo escuela, que volva ao seu posto de traballo, que o teñamos aquí, porque están valorando fora, facendo un traballo maravilloso fora, e aquí fainos falta. El é máis a escuela que el creou. Por lo tanto, só pedimos eso, que volva ao seu posto de traballo e que nos siga apoiando humanitariamente, universalmente.